O Concello da Coruña quere reducir ao máximo os residuos alimentarios e para iso failles unha proposta aos hostaleiros da cidade. Aproveitar a comida sobrante en bo estado para vendela como petiscos a prezo reducido ao final do día. De momento é só iso, unha proposta, como adoita suceder con partidarios e detractores. Que os petiscos sexan máis baratos á última hora para darlle unha saída á comida sobrante do día e reducir así os residuos alimentarios. É a proposta lanzada polo Concello da Coruña á hostalería da cidade no futuro Plan Municipal de Xestión de Residuos. A idea é positiva e, dende logo, todo o que sexa reducir o desperdicio e reducir os alimentos que tíranse a basura, pois é positivo, non? Tanto para o negocio como para a xente. A franxa horaria para poder ofrecer tapas a prezo reducido sería unha hora antes do peche do local. Cualquier idea que sea pues aprovechar y que no se desperdicien alimentos y que sean más asequibles para la gente, pues sí. Eso, o darlos a última hora o bueno, reducir el precio es una buena opción. Una medida muy buena, ¿no? Porque reducir los desperdicios en general, residuo alimentario o de cualquier otro tipo, es siempre beneficioso y al mismo tiempo para el cliente le sale mejor, ¿no? Para cenar más barato. Hay otras iniciativas de comida a precio reducido a última hora do día que utilizan moitísima xente, o sea que entendo que sí que funcionaría. Outros non o ven tan claro. Os que teñen o negocio é o negocio, me entendes? E despois moitas veces a última hora a ver, si é que... Pero a última hora, esperar a última hora, non sabes a que hora é ser a última hora. Tamén hai diversidade de opinións dentro do sector da hostalaría. Non o vexo unha tapa que este recén feita ou máis ou menos, aunque sea a última hora. E se non traballas con tapas. Non traballas unha tapa feita desde hai 4 ou 5 horas, non. Pero, porque non o vexo, pode funcionar en algún local. E me parece moi ben. A proposta, incluída no Plan Municipal, aínda deberá pasar polo Pleno da Corporación para ser aprobada de xeito definitivo.